Ben, boa noite novamente. Vamos a empezar o segundo pleno extraordinario solicitado por unha cuarta parte do número legal de membros da corporación e con un único punto na orde do día, que é a modificación número 2 das bases de execución do Orzamento 2025. Cedo a palabra á señora San Pedro para que poida ler a proposta. Ten a palabra. Gracias. Membros do Partido Barbanza Independiente e membros do Partido do Grupo Popular solicitamos a convocatoria dun pleno extraordinario que conteña na orde do día a modificación número 2 das bases de execución do Orzamento 2025 prorrogado do 24 pola necesidade de todas as entidades sociais, culturais e deportivas que precisan urxentemente da súa aprobación para o corrente desenrolo da súa actividade no beneficio dos servicios municipais. Fai unha semana, a proposta de aprobación deste punto, falamos do día 4 de agosto, o pleno ordinario do mes de xullo decaía cun argumento similar por parte dos grupos propoñentes. Entre os motivos, desprendíase a falta de consenso ante un documento que debería de ter sido aprobado fai meses pola súa repercusión no tecido asociativo que traballa durante todo o ano en beneficio da cidadanía de Ribeira. É por iso que os abaixo asinantes, en representación dos nosos grupos municipais, instamos a convocatoria dun pleno extraordinario no que se poida levar a cabo a aprobación do referido punto, referenciando a proposta inicial cos cambios referidos, a supresión dos 18.000 euros destinados a Festival Mares do Fin do Mundo e o aumento da contía á Mancomunidade de Municipios Barbanza-Arousa, da que tamén solicitaremos o estado actual das contas e das encomendas e licitacións que afectan directamente ao Concello de Ribeira. Nada máis de momento. Grazas. Grupos que desexen intervir por Partido Socialista. Perdón. Con respecto a este punto, antes de pasarlle a palabra aos grupos, había a petición dunha entidade que se considera afectada neste ámbito e tamén fai mención ao Regulamento de Participación Veciñal. Entón ten a palabra tamén o representante da Confraría da Dorna antes de pasar aos grupos. Unha cuestión de orden, señor alcalde. Sí, dígame. Temos aprobado en este Concello o Reglamento de Participación Veciñal, que no seu... Decía que neste Concello temos en vigor o Reglamento de Participación Veciñal e no artigo 7.2 abre a posibilidade de que as asociacións ou entidades a que se refire o artigo 72 da Lei 7/1985, cando queiran intervir no Pleno, poden facer esa petición sempre cando houvese unha previa tramitación e participaran na tramitación administrativa dese expediente. Entonces, é para facerlle constar que eu considero que non están participando na tramitación do expediente. Nin participan agora, nin participaron no pleno pasado, cando esta cuestión veu e se debateu no pleno ordinario do mes de xullo. Polo tanto, quero deixarlle claro que está vostede adoptando unha decisión completamente arbitraria e se está saltando o que temos establecido no propio Reglamento de Participación Cidadá. Simplemente facer constar eso, que está vostede adoptando unha decisión arbitraria en relación a esta cuestión. Ben, eu xa digo, hai un regulamento de participación veciñal consultado co propio secretario e entendemos que poden participar. Agora ben, eu poñémolo tamén a disposición dos grupos. Hai algún grupo que se negue a que a entidade poida participar deste debate e que poida intervir? Se hai algún grupo que non queira que participe, pois podémolo votar tamén. É dicir, non teño problema. Eu creo que o que debemos votar é se cumplimos ou non cumplimos o reglamento. E se temos un o reglamento aprobado, é dicir, xa no punto anterior, eu entendo que xa vostede no punto anterior xa adotou unha decisión, perdone, señor alcalde, eu estou intentando explicar, xa vostede no pleno anterior adotou unha decisión arbitraria, non se lle dixo nada,
Pero eu creo que os reglamentos que témolos aprobados por maioría dos membros da corporación, foron publicados, houve oportunidade no seu día de facer pois esas reclamacións ou alegacións no período de exposición pública do reglamento, e o articulado do reglamento, si quere yo leo textual, pero o certo é que esta asociación nin en este momento, coa modificación de bases, nin no anterior, participou da tramitación do expediente. O que quero que deixar claro é iso, é que como membros, como concelleiros que somos, deberíamos cumplir os reglamentos, que para iso os aprobamos no seu día. Señora Pouso, a tramitación deste expediente, como vostede sabe, ao ser un pleno extraordinario solicitado por unha cuarta parte dos membros da Corporación Municipal, o único expediente que se abriu para este pleno é a celebración deste pleno. Entón, por tanto, como o único trámite para este pleno é a celebración deste pleno, o regulamento cúmprese. Agora ben, se queren vostedes que non se debata esta cuestión e que a entidade que está afectada con respecto a este debate non interveña, pois poden dicir claramente. É dicir, pero o único trámite que se fixo para a celebración deste pleno extraordinario solicitado por unha cuarta parte dos membros da corporación este pleno. De feito, vostede mesma sabe que non se fixeron comisións informativas de cara a este pleno, porque non é preceptivo facer esas comisións informativas e non se abriu ningún tipo de expediente máis, porque a única cuestión deste pleno é a celebración deste pleno. Por tanto, bueno, vamos a dar a palabra. En todo caso, perdón, señora Pouso. Que quero que quede claro que vostede está vostede adoptando unha decisión arbitraria e que eu non estou en contra de que fale ninguén, sino que estou en contra de que se incumplan os reglamentos que temos aprobados. Entón, unha vez que este criterio está explicado, vai a pasar a falar o representante da Confraría de Adorna. Por favor, señor Segade, ten a palabra. Hai moito medo polo que podamos dicir a Cofradía de Adorna, polo que vexo. Bastante medo. É o que ten, dicir mentiras, que despois acojonámonos. Bueno, moi boas. Como todos os anos, a Cofradía de Adorna, antes de enfrentar unhas enjaladuras, había, por exemplo, Mariola, que estuve moitos anos no goberno, reunímonos co Ayuntamiento para saber con cantos cartos podemos... Con cantos cartos podemos contar para ese ano facer a mellor festa posible. Este ano xuntámonos o 8 de outubro de 2024 con Luís Pérez Barral, representando o Bloque, con Fran Suárez Puerta, representando o PSOE, e con Hermínio Pouso, representando o PDI. Ali chegamos uns acuerdos, que estaba todo ben, deronse luz verde, todo moi ben, vale, perfecto. Nos recollemos en acta, avisamos de que íamos a recoller en acta. Cal é a nosa sorpresa? Cando nos enteramos que no mes de xuño se dixeron unhas certas cousas no pleno de xullo, que non nos acaban de cadrar, debido a que algunhas son bastante mentira. Pero bueno, vamos allá. Vamos a empezar a decir polas que son verdad. A Cofradía de Adorna dase unha subvención nominativa de 40.000 euros, iso nadie o nega, obviamente, sí que é certo. Tamén se nos pagaron as acometidas, das cuales 5.000 euros son do proxecto das acometidas, que se o fixeron o ingeniero do Ayuntamiento podíanse aforrar. Pero nós ese secreto jardámoslo para nós. Deixámoslo aquí, pero jardámoslo para nós. Tamén se pagaron 10.000 euros en baños, vale, porque nós deixamos o Ayuntamiento que vai vir unha gran afluencia de xente a Ribeira, e se queremos que Ribeira estea limpia, e estea sin olor a pis, e sin olor a historias, e se non queremos que a marea suba unha cuarta, era vou poñer esos baños, cousa que o Ayuntamiento dixo, efectivamente, vamos a poñelos. E nós vímoslo moi ben, parecemos adecuado, e iso é perfecto, vale. Ora vamos a meternos nas cousas que son mentira, directamente. 5.500 euros en cartelería que se dan directamente á Cofradía de Adorna. Estámoslos esperando. Nós o que temos son 4.000 euros que nos dá a Xunta de Galicia máis 1.500 que nos dá a banca. Os vosos están, cando que irades, pasamos o número de cuenta. Tamén 3.500 da Charanga Loubán, que é unha subvención que dá a Deputación, que o Ayuntamiento acaba pagando o 25%, que para todos os que temos eso son 875 euros, non 3.500, pero bueno. Tamén se nos achaca 7.500 euros de Urbaser. Somos a primeira festa que se lle bota en cara os gastos de Urbaser. Nunca se lle fixo tal cousa a ninguén. Hai que entender que cando hai unha masificación de xente
hai máis basura e hai máis residuos. Por certo, este ano, por parte de Urbasar, a Cofradía da Adorna tuvo as felicitacións por coller, cando acabaron os conciertos, repartir escobóns entre a xente e xuntar a basura controlado, como vimos facendo os últimos anos, para facilitar o traballo, cousa que, por exemplo, non se fan nas festas de Ribeira. Así que, cando queredes, damos unha cátedra ou dicimos onde compramos os escobóns. Bien. Tamén se nos achaca o gasto en seguridade. Primeira noticia que temos, gasto en seguridade. Poñer a policía local a decirle onde ten que estar. Esos son gastos de seguridade que se pode. Non se lle achaca a ninguén, pero a nós sí. A Cofradía da Adorna sí. Parécenos moi ben tamén. Pero bueno, tamén se meten gastos en vallas. Os únicos gastos en vallas que temos contemplados desde a Cofradía da Adorna son os que pagamos nós directamente como asociación, que son máis de 10.000 euros que usamos para carrilanas, vuelos sin motor, conciertos, para primar a seguridade dos dorneiros. Esos pagámoslos nós directamente. Non sabemos a onde mandastes vos esas vallas. Igual están en Boiro ou na Puebla, pero a Ribeira non viñeron. Esas vallas pagounas directamente a Adorna. Ainda fixamos fainada prácticamente, a transferencia podese vos enseñar. Tamén gastos de empresas externas. Debe de ser esa empresa imaginaria que vos trouxe esas vallas imaginarias. Se andades a regalar os cartos, avisade que nos poñemos ali para ir a buscalos. Porque non sabemos de que empresas externas estades falando para nada. Moi ben. Dámosvos unha recomendación de gastos absurdos de meter po ano, como por exemplo que nos cobredes tamén o desgaste da mama polas carrilanas, ou que os páxaros durante a Adorna non cantan tan ben, estaría guai metelos en clases de Tania Fuego. E tamén clavarlo a Adorna, porque son os gastos que faltan para acabar de reírnos todos. Despois falamos do retorno económico. Decídenos unha festa que a nivel local teña un retorno económico tan grande como ten a festa da Adorna, no previo ou durante. No previo, en alquileres de pisos, campings hasta a bandeira, facer camisetas, facer sudaderas, facer gorros, ir aos chinos a comprar material de construción, XD. Non hai ningunha festa. É para muestra un botón. Este ano, xente externa a Cofradía, dixonos que nas carrilanas había unhas 12.000 personas. Tede en conta que nesa tarde calquera das persoas que este ali gastara unha media de 10 euros, entre que toma Coca-Cola, un café ou que sea, cena, un picoteo, gasta 10 euros na tarde pola pata. Estamos falando de 12.000 personas a 10 euros, son 120.000 euros que generou a festa da Adorna nunhas horas. Si, eu tamén teño reloj. 120.000 euros nunhas horas. O convenio da Adorna por 3. En unhas horas, en retorno económico. Queremos ver o Carme este ano, o retorno económico importante tamén que vai a ter. Señor Segade, ten que rematar. Sí, un segundiño. E nada, con isto o único que queremos decir é que se vos considerades desde o PBI que a Adorna nos fan falta 100.000 euros, non hai problema, firmamos ahora mismo xa o convenio, porque vos vedes un gasto de 100.000 euros cando nos vemos un moito menor. Firmamos ahora sin problema, vale? Así que, sin moito máis, moitísimas gracias, a viva a festa da Adorna. Gracias, señor Segade. Por favor, non poden facer nin aseveracións a favor nin en contra. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Ben, moitas gracias, señor alcalde. Un par de aclaracións que facerlle o presidente da Adorna. A ingeniera municipal non pode facer o proxecto, non é que non o podermos ahorrar. Bueno, pero por poñer en cada cousa no seu sitio, evidentemente, os baños se poñen, non só se poñen, sino que, se non estou equivocado, desde que entra este concello, incluso hai un baño máis. O sea, non fomos a menos, sino que fomos a máis nese gasto. O sea, eu entendo a parte tamén que defende a concelleira de Economía e Facenda. Despois, os 5.000 euros, explico todo isto porque, bueno, como me toca dentro da miña área, para que quede un pouco claro, non quepa duda. A subvención da Diputación se tramita directamente desde o Concello, o sea, pola tarde non pasa polas contas da Cofradía da Adorna, sino que directamente o Concello quen fai esa solicitud para ese gasto. Os gastos de Loubán, os gastos da Loubán son públicos, están feitos pola Diputación. Respecto aos gastos e os aumentos en seguridade, bueno, hai que ter en conta que durante a Adorna si se aumenta o que é a plantilla da policía, hai refuerzos, hai horas extras e demais, que non os boto para nada en cara, pero si existe un aumento evidente nese gasto, pois calquera que se dé unha volta por Ribeira e sea consciente a cantidad de policías que hai un sábado calquera, ás 10 da noite, e un sábado da Adorna, notará que hai un aumento. Vallas, pois, algunha valla o Concello move, que lle costa o seu, como pode ser na romería, cando se corta para que non se poda entrar para dentro, ou en algún punto concreto, sí que hai un aumento de vallas. Pero ben, a miña postura é coñecida por todos os membros do Goberno e incluso
nesa reunión que vostede comentou, ofreceuselles é que se doble a cantidad que se lle dá a Dorna. É dicir, se o Concello está asumindo todos estes gastos, o Partido Socialista o que di é que a Dorna se lle den, non este ano, pois este ano, evidentemente, as súas contas están cuadriculadas dunha forma, pero que se aumente a 80.000 euros e se disminúa a parte proporcional dentro da partida de festexos, desa forma non se afecta a regla de gasto, e a Cofradía da Dorna tería as súas cantidades e podería facer uso dos cartos directamente, como buenamente lles de a gana. Por lo tanto, a postura que temos agora e pretenderemos defender de cara aos orzamentos non deste ano, sino do ano que ven, será que se doble a cantidad de cartos que recibe a Cofradía da Dorna. Respecto ao resto da solicitud, só vou a ler as conclusións do informe que fixo o secretario, na que se di que, primeiro, que o alcalde estará obrigado a convocar a sesión extraordinaria, este punto cúmprese a rajatabla, se debe recoñecer o dereito dos representantes políticos a exercer sin limitación as facultades representativas da súa función, é dicir, que temos dereito todos os representantes a votar, que a proposta de modificación dos orzamentos corresponde ao alcalde da corporación. Este non está obrigado a presentar unha nova proposta de modificación, aínda cando exista un acordo plenario que lle requira para iso, pois non pode suplir o órgano colexiado, é dicir, todos nós, o que o ROF atribúe ao presidente da corporación, é dicir, o alcalde. As enmendas a un expediente, que neste caso non hai, se tramitarán como calquera outra, por tanto, este punto tamén se cumpre. E o alcalde pode adoptar a iniciativa de modificar o seu expediente renunciando á proposta anterior, é dicir, o alcalde, se houvese querido, cosa que quizá debería, podería haber eliminado a proposta para Mares do Fin do Mundo e este pleno non se debería celebrar. E, por último, di que no caso de debaterse e votarse as enmendas á aprobación destas coa oposición do alcalde implicará a devolución do expediente, nunca a aprobación dun distinto en contra do criterio do alcalde. Por canto, o pleno non pode asumir a competencia da alcaldía na elaboración do orzamento ou das súas modificacións. É dicir, o que vamos a votar aquí, despois, o alcalde decidirá si quere aportalo ou non. O sea, isto, con perdón da expresión, é un brindis ao sol. É unha declaración de intencións, pero non ten trascendencia máis alá de si cumplimos os acordos plenarios. Pero un acordo plenario se quita por outro acordo plenario. Por lo tanto, non habería necesidade tampouco de cumplir isto. Estaría na man do alcalde facelo ou non. Polo que coñezo, o actual alcalde de Ribeira suele cumplir os acordos plenarios, polo tanto, entendo que o que se vote aquí se manterá. Nada máis, moitas gracias. Señor Suárez Puerta, que ando Partido Barbanza Independente. Señora Pouso, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boa tarde novamente a todos e a todas. Ben, estamos aquí a petición deste pleno extraordinario derivado pois desa falla de consenso previo a incluir na orden do día do pasado pleno ordinario do mes de xullo a modificación segunda da base número 51 do execución do orzamento. Esta base 51 refírese precisamente a que recolle todas esas subvencións nominativas que dotan de, digamos, medios económicos a distintas entidades que fan convenios con este Concello para realizar e facer viable a súa actividade. Si estamos aquí neste pleno extraordinario, señor alcalde, é precisamente pola súa falla de consenso para ese pleno ordinario de non haber traído consensuado previamente esa base do orzamento. Dende o Partido Barbanza Independiente xa lle explicaba no pasado pleno que se incumplía, estábamos pois saltándonos o que habíamos aprobado no Plan Económico Financiero, pero estou vendo que aquí parece ser que aprobamos cousas que despois non las saltamos á torera, ben sea plans económicos, ben sea reglamentos, e facemos un pouco baixo a arbitrariedade do señor alcalde, o que lle peta. Que recollía esa base 51 no pleno pasado, señor alcalde? Pois recollía 37 subvencións nominativas a que este grupo se opoñía a seguir apostando pola realización desa actividade de Mares do Fin do Mundo. Poñíamos en dúda pois ese retorno económico da actividade, pero máis que nada o que máis nos chirriou foi examinando a xustificación das contas da subvención presentada
do ano 2024, o que nos levou a adoptar a postura firme de que nós non vamos a seguir aportando fondos para que tres que se xuntaron para montar unha asociación desempeñen a súa actividade. Encontrábanos, facíalle constar no pleno pasado, encontrámonos con que esta asociación, aparte de asignarlle unha subvención nominativa de 18.000 euros, a maiores, o Concello, dende as súas propias arcas municipais, pagou directamente a provedores máis gastos relacionados con esa actividade. E a que gastos me estou a referir? Pois a publicidade da mostra en medios de comunicación hai dúas facturas, unha de 1.936 euros e outra de 1.815 euros. O restaurante náutico de Ribeira en esa comida de clausura da mostra, 520 euros. O técnico de asistencia técnica para prestar asistencia técnica no auditorio municipal ás actividades da mostra costaronos 978 euros. E pagámoslle tamén cuantías a imprentas de Ribeira por facer lonas, vinilos, cartelas, 287 euros en concreto. En total foron que directamente das arcas municipais, pagado directamente a proveedores, asumimos 5.536 euros e a subvención nominativa directamente á asociación de 18.000 euros. Pero por que lle digo que non estamos dispostos a seguir apostando? Mire vostede, na xustificación da subvención encontramos que, primeiramente, aclarar, esta asociación está composto polo presidente, que é Marcos José Gallego Fernández, o vicepresidente Manuel María París Lestón, o secretario José Manuel Zapata Pérez e o tesoureiro coincide co presidente. Ven a ser o mismo Marcos José Gallego Fernández. Eso por un lado. Por outro lado, temos a comunicación desa asociación que cambian a súa sede social para o domicilio da Rúa do Barreiro 37A en Palmeira. Pois nesa xustificación, señor alcalde, eu me encontro con que o propio presidente da asociación lle factura a propia asociación. Me encontro con que unha persona que vive na mesma dirección, no mesmo domicilio social de Rúa do Barreiro 37A, factura e presenta unha factura justificativa a esa propia asociación. Pero chego máis alá. Pagamos dereitos de marca dentro desa subvención de máis de 3.000 euros a Abafils. E busque vostede algo tan simple como facer unha búsqueda en internet e persona de contacto de Abafils, sale tamén o presidente da asociación. Señores, o que queira oír que oia, o que queira ver que vexa. Isto é blanco en botella. E, polo tanto, desde a área e desde o Partido Barbanza Independiente non vamos a seguir apoiando este tipo de cuestións que serán, dirá vostede que é moi legal, que trae moi boa actividade a Ribeira, pero dende logo que aquí queremos moi rigor e seriedade cos cartos públicos. E dende logo, todos estes datos que ellos podo acreditar, porque teño os papeliños aquí diante, non ten nin rigor, nin bo uso de cartos públicos. Grazas, señora. Aparte deso, non podo rematar sin decirlle que a nosa aportación a de que se disminúa a cuantía a Mancomunidade de Concellos Serra do Barbanza, non podemos ir incrementando o gasto o 18% este ano en esa cuantía, señor alcalde. Temos unhas normas e unhas reglas fiscais que debemos cumplir. E permítame vostede que lle dé tamén unha resposta ao señor presidente, aos membros que están aquí da Asociación da Dorna. Eu creo que vostedes se confunden. Aquí ninguén lle está montando nin películas, nin mentiras, como vostedes dixeron. Aquí as cousiñas acreditámolas con papeliños, con facturas e con documentos contables. Polo tanto, miren, vostedes teñen unha subvención nominativa de 40.000 euros. E o que dixen no pasado pleno é que, aparte de que lle damos a vostedes esa subvención nominativa, que eu considero que está ben dada. Cuidado, non mezclemos cuestións. O que digo é que hai que controlar o gasto, porque aparte da subvención nominativa, pagamos todo eso que dixo vostede,
as acometidas eléctricas, publicacións e cartéis, que non é que lle dera os cartos a vostede, é que saliron 5.500 euros directamente das arcas municipais para un proveedor para pagar esa factura. A Orquesta Loubán pagouse directamente do Concello, os baños páganse directamente do Concello, a limpeza que vostede di que non lle botamos en cara, é que é unha realidade. O que quero é que tomen conciencia da cantidad de recursos económicos que necesitamos. Que estou de acordo con que a festa, que é unha festa de renombre, que trae que ninguén dubida dese retorno económico, pero eu quero que vostedes sexan conscientes do esforzo económico que fan non só o Concello, todos os ribeirenses. E aparte, vostedes na justificación, por favor, isto é importante, na justificación que vostedes presentan do ano 24, falan de que das fontes de financiación solamente din 40.000 do Concello. Mire, vostede non pode presentar unha xustificación, por moito que lla den por válida, dicindo que recibe 40.000 do Concello cando na páxina do Estado, donde se publican as subvencións públicas, aquí salen os 40.000 do Concello, salen 20.000 euros para o Festival Rock en Dorna, dado a súa asociación, salen 10.000 máis para a actividade cultural, e todos sabemos, señor Segade, todos sabemos que os locales e comercios de Ribeira aportan a esa festa. O que se lle pide desde aquí é claridade nas contas, é dicir, vostedes fan unha festa magnífica, pero vostedes poñan a realidade dos números encima da mesa. E nada máis que reprochar, non se crea vostede cando teña dúbidas. Eu o invito a que veña a mirar os papeles cando vostede queira. Estou á súa disposición, que eu enseñolle papeles, non me invento nada. Grazas. Polo Bloque Nacionalista Galego, por favor, non poden intervir dentro do público. Boas tardes. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, ten a palabra. Hola, boas tardes. Grazas, señor alcalde, concelleiras, concelleiros e veciñanza. Bueno, en primer lugar, voulle dirigirme a señora Pouso, o de que lle peta ao señor alcalde mentira. É mentira porque usted estaba presente na Xunta de Coordinación. E o que cala outorga, iso tamén é do refraneiro popular. Comenzo. Tras a incoherente situación do último pleno na que se deixaron de aprobar as subvencións nominativas, resultado dun bloqueo político, podemos decir que deses barros estes lodos, nunca tan ben dito. Dende o BNG apostamos claramente polo compromiso e vontade política, apoiando as entidades sociais, educativas, culturais, deportivas e económicas, pois a asistencia, a educación, a cultura e o deporte e o ocio son parte fundamental para o desenrolo, desenvolvemento e dinamización do noso Concello. Falamos de entidades que traballan ao pé de rúa, que organizan actividades, que atenden persoas, que manteñen vivas as tradicións e dinamizan Ribeira. E resultado do voto do PP e o PBBI foi prexudicar directamente a estas entidades, atrasando o cobro e poñendo en risco o desenvolvemento de moitos proxectos. O BNG nunca vai entrar nese xogo de bloqueo por interese partidista. Nós non imos ser partido que denegue os pagamentos ás entidades do noso Concello. O darse conta do erro veñen cunha proposta que é prácticamente igual á anterior, pero recortando en cultura, retirando a subvención a Mares do Fin do Mundo de 18.000 euros, unha mostra de cine que leva o nome de Ribeira por todo o mundo e enriquece a nosa oferta cultural e que xera actividade económica e social no noso municipio. Retiran o apoio a unha actividade que conta co financiamento da Xunta, da Deputación e o apoio das entidades como Culturmar, Asociación Alberto Romero e a Coordinadora de Festivais Galegos. De retirar as achegas non só perdemos actividades, perdemos oportunidades. Tendo en conta que se desenvolveu en datas de menor impacto turístico en Ribeira, como é o mes de novembro. A cultura non se valora con retorno económico, a cultura valórase con mentes abertas e con coñecementos. Non só se debe valorar o número de butacas cubertas, debemos valorar que durante a mostra de Mares do Fin do Mundo, alguén en un lugar fora ou dentro do noso continente sitúa no mapa o noso Concello e nombra a Ribeira. E por si fose pouco,
pretenden reducir 10.000 euros da cota da mancomunidade, unha total incoherencia. A cota da mancomunidade non é un capricho, é unha obrigación. Se non cumprimos, corremos o risco de ser expulsados. E isto en que nos repercute? Pois significa perder servicios, proxectos e oportunidades que se xestionan conxuntamente cos concellos de Pobra, Boiro e Rianxo. Negar, abandonar a cota como decidir non pagar a factura da luz e querer ter a casa iluminada. Un absurdo total. A veciñanza debe saber que o Partido Popular con esta proposta pon en risco as actuacións como o Museo da Salgadura de Castiñeiras, sinalización turística, rede de rutas gastronómicas, sistema de bicicletas eléctricas, club de produto no gastronómico, implantación do sistema de calidade turística en destino, plataforma turística intelixente, probas deportivas como 4 carreiras un destino, bandeira de remo Barbanza Arousa, volta ciclista, asistencia Fitur, e moito máis. É dicir, que poñen en risco o investimento de centos de miles de euros previstos para Ribeira, por non ter coñecemento de como funciona a administración local nin a propia mancomunidade Barbanza Arousa. Detrás deste tipo de recortes non temos unha mellora da xestión, nin aforro real, xa que o Concello tiña previstos estes gastos. O que hai detrás da proposta presentada hoxe polo PP é pura improvisación política e falta de visión a longo prazo. Non se pode xogar cos compromisos adquiridos, nin cos entidades que contan con eses fondos para seguir funcionando. Ademais, preguntémonos por que deixan algo que vostedes fixeron en anos pasados. Isto facía o Partido Popular sendo presidente o señor Manolo Ruiz. Alá polo 2016, subindo máis de 15.000 euros a cota. Leo textualmente. Salvaguardando a economía e as peculiaridades de cada concello, creo que había que incrementar un 20% as achegas. Síntome moi satisfeito de tomar ese acordo e valoro moitísimo o que se fixo. Palabras de Manolo Ruiz. Cando presidía esta agrupación de concellos e era alcalde de Ribeira. Será que agora non teñen man dentro da mancomunidade e queren recortar? Por que rexeitan unha subida de cota que vai permitir gañar servicios para Ribeira? Vanlle explicar á veciñanza a falta de roza do camiño de orixen e o sendeiro do Río de Artes. Verdadeiramente non teñen as ideas claras e só xogan a bloquear. Xa remato. Dentro do BNG dicimos alto e claro que nós imos a defender sempre que as entidades de Ribeira podan traballar con tranquilidade sin ter que sufrir bloqueos por estrategias partidistas. Imos defender que se cumpran coas obrigas que nos permiten estar en espazos como mancomunidade e que fortalecen a cooperación que nos dá forza no Concello. E imos defender que a cultura, o deporte, a acción social e o apoio ao tecido económico teñan o respaldo que merecen. No BNG si imos a estar á altura, porque non se trata só de números, trátase de persoas, de colectivos e de valores, que todo o que fai que Ribeira sexa un concello vivo e dinámico. Moitas grazas. Señora Betanzos, que é do Partido Popular. Señora San Pedro ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Señora Betanzos, con todo o respeto. Vostede non é a señora Dominga Brión, verdad? Pois eu tampouco son o señor Manolo Ruiz. Son María San Pedro. A partir de aquí, empezamos a falar. Logo de moitos meses, solicitándolle que trouxera aquí as subvencións nominativas ao señor alcalde, o pasado 28 de xullo presentaban vostedes aquí a súa proposta na que debía pensar que en vez de 5 concelleiros, o señor alcalde tiña 25. Entón pasou o que pasa cando un abusa da soberbia, que non conseguiu nin siquera o apoio do seu goberno. Ben, pois, señor alcalde, permítame que lle diga que isto lle queda moi grande, porque falaba o señor Suárez Puerta antes do informe do secretario, onde se fala de que estamos a facer o labor do goberno. Claro que hai que facer o labor do goberno se non o fai o señor alcalde ou a potestade do alcalde. Se o alcalde non toma a iniciativa, alguén terá que tomar a iniciativa. Porque, mire, digo que lle queda grande porque, ademais de mandar ao seu partido sacar unha nota de prensa ao día seguinte botándolle a culpa de que as subvencións nominativas se caeran abaixo ao PBBI e máis ao Partido Popular,
que fixo vostede? Que fixo vostede como máximo representante desta corporación? Non fixo nada para salvar as subvencións nominativas. Renunciou categóricamente, señor alcalde, a unha máxima que nunca debe perder un alcalde, que é o levar a iniciativa, pero que a súa preocupación era tal ante que habíamos deixado tiradas as asociacións que non se molestou nin siquiera en convocar a xente para buscar unha alternativa. Quere que lle diga o que faría eu se fora alcaldesa? Pois ao día seguinte levantaba o teléfono, chamaba aos grupos, convocaba unha xunta de voceiros urxentemente e buscaba un acordo. E igual é o que eu quero. Igual non é o acordo que eu quero, pero ten que ser o acordo que solucione un problema. Un acordo que en un par de días faga convocar un novo pleno é un acordo co que vostede poida salir a decirlle á veciñanza que vostede é o alcalde, que vostede falou, que vostede buscou un acordo e que vostede trae aquí unha solución. Eso non o fixo. Fronte ao que faría calqueira, vostede, supoño que non lle parecería que en plenas festas de Ribeira era o momento máis axeitado para tratar este tema que non tiña suficiente entidade e, polo tanto, vostede fixo, señora Betanzos, non como decía vostede, un xogo de bloqueo, non. O que fixo o grupo do Bloque Nacionalista Galego foi un pasotismo absoluto. E hoxe chegamos aquí 17 días despois sin ter movido un só dedo. Tivemos que ser dous grupos os que tomásemos esa iniciativa. Un deles, por certo, dende a oposición, para solucionarlle a vostede un problema con máis de 30 entidades sociais, deportivas, entre as que se atopan a Cofradía da Dorna, que, como falou antes aquí o seu presidente, eu vou a ir en sintonía co que dixo o señor Suárez Puerta, eu creo que, efectivamente, para solucionar este problema de facturas nominativas e demais, o que habería era que reformular todo o orzamento que se adica á Festa da Dorna e probablemente aumentar esa cuantía para que houbera unha cuantía suficiente para que a propia cofradía pudera facer frente a todos esos gastos que, dende logo, en ningún caso poñemos en dúbida que sexan necesarios, como os baños, as acometidas, etcétera, etcétera. Ben, os argumentos polos que nos opoñíamos, ademais, por aquel entonces, volvendo ao tema, fai 17 días a súa proposta, señor alcalde, creo que xa os esgrimimos no seu momento, naquel pleno anterior, creemos que con un PEF non estábamos para seguir aumentando o capítulo 4, sino que tiñamos que conter o gasto do mesmo, e do mesmo xeito en que vostede no pasado renunciou a subvencións nominativas para entidades como era pois o Rally de Ribeira, que ademais de que estaba organizado por xente do noso municipio, tiña unha gran repercusión e tiña moitísimos seguidores non só en Ribeira, sino tamén no resto da comarca, pois nos hoxe lle decimos que tamén creemos que hai que renunciar a esa subvención de Festival do Mares da Fin do Mundo. E sen poñer en tela de xuizo o traballo que se realiza dende a entidade que non dubidamos que sexa moi profesional. Non me gusta todo o que relatou a señora Pouso en canto á tramitación e a pouca transparencia que se reflexa na xustificación das contas. Non me gusta nada. Pero que, ademais deso, cando veu aquí o recoñecemento de créditos extrajudicial, xa llo advertimos. Estas facturas por enriba do que marca a subvención nominativa tampouco nos gustan para unha actividade nova, para unha actividade que creemos que non trouxo o retorno agardado e que, polo tanto, creemos que ten que sair desta modificación. Sei que esta entidade se viu, ademais, respaldada pois por outras que mostraron o seu apoio, porque niso, señor alcalde, vostede foi moi rápido en rebotarnos os correos electrónicos. Non foi tan rápido alá polo mes de outubro ou novembro, cando esta entidade Festival Mares da Fin do Mundo nos transmitiu que xa lle había pasado á alcaldía un convite para toda a corporación municipal e a nós nunca nos chegou. Tantos foi así que o noso representante ese día na inauguración tuvo que descargar a invitación pola plataforma da banca. Esa foi a prisa que tuvo vostede no mes de outubro ou novembro, esa é que ten agora. Eu o falei no seu día co señor presidente desta asociación. Polo tanto, eu creo que vostede, claro que lle entra a prisa cando lle ve as orellas ao lobo, pero para esas cousas, señor alcalde, repito yo todos os plenos e todos os días, esquécese sempre de que existimos e debe empezar a exercer como un alcalde, pois, responsable e non como que isto é un xogo infantil, porque nós somos 10 concelleiros que, xa yo dixen moitas veces, representamos a máis de 5.000 personas e nos debe de ter en conta en todo, non só cando lle vexa as orellas ao lobo. Polo demais, xa yo pedimos tamén no anterior pleno, xa o dixo aquí
a señora Pouso, e hoxe o volvo a reiterar. Dea vostede contas de como están os números, as licitacións e as encomendas da Mancomunidade Barbanza Arousa, da que foi presidente no último ano. Porque todo, por non subir 10.000 euros, señora Betanzos, non creo que perdamos todas esas carreiras, todas esas cousas, non. O que temos que ter moito coidadiño, nos ten que asegurar o señor alcalde, é que non imos a perder os cartos nin do DTI, nin do PSTD, nin que o Concello de Ribeira vai a ter que devolver cartos por facer licitacións en fora de prazo, empezando por aí e rematando, porque as licitacións xa non se van a poder en moitos casos nin facer. Polo tanto, creo que hai que poñer seriedade tamén neste tema, que hai que traer as contas claras, señor alcalde, vostede como representante en Barbanza Arousa, ante toda a corporación un día nos podemos xuntar, porque vexo que as contas de Barbanza Arousa non as coñece nin a súa concelleira de Facenda. Polo tanto, creo que a iniciativa, como digo, foi tomada por partidos que non están dentro do goberno e creo que, dende logo, merece un respeto, merece un consenso e merece que este pleno pois que teña a consideración para que se convocou, porque de verdade que cando un busca botarlle as culpas aos demais, a min non me importa poñerme a funda e poñerme a traballar. E se vostede é capaz de decirle ás asociacións que nós lle tiramos abaixo as subvencións, ao día seguinte estábamos buscando unha solución para que hoxe as asociacións teñan aquí unha proposta que vai a ter os votos suficientes para sair adiante e, dende logo, que as asociacións, se é polo noso partido, non van a quedar sin cobrar. Porque fan un traballo durante todo o ano que o merecen. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señora San Pedro. Ben, vou a tratar de responder algunhas cuestións que foron saindo neste debate, algunhas directamente falsas, teño que dicirlo así, claramente, basicamente porque que esta proposta de subvencións non tivo consenso é directamente falso. Houbo o consenso suficiente, basicamente porque eu lle trasladei ao portavoz do Partido Barbanza Independente e trasladeillo á Concelleira de Facenda e despois de falar con eles, trasladeiro nunha xunta de coordinación onde estábamos os 11 membros do goberno. Mais alá diso, señor Barral, en ningún momento, e máis dixémoslle claramente, perdona que interrumpa porque está vostede faltando, está vostede faltando a chamada a orde, por favor. Está vostede faltando a verdade. Señora Pouso, ten unha chamada a orde. Está faltando a Señora verdade, Pouso, señor non ten alcalde. a palabra. Dixémoslle que non Señora íbamos a Pouso, aceptar por a favor. subvención nominativa de Mares Por da Fin do favor, Mundo. garde Así é que respeto, non minta. garde Non respeto. minta. Pois non estou diga mentindo. mentiras. Por favor, señora Pouso, non ten a palabra. E ten unha chamada a orde. Por favor, non me obrigue a chamarlle 2 veces a orde. Ben, volvo a reiterar o dito. Unha vez falado co portavoz do Partido Barbanza Independente e falado coa concelleira de Facenda, leveino a unha xunta de goberno de coordinación, onde estábamos os membros do goberno, e dixen explicitamente que íbamos a levar a pleno as subvencións nominativas. Ben, ante o que non se me dixo absolutamente nada, nin se mostrou ningún tipo de discrepancia. Pero máis alá diso, falaban de que, hai algunhas cuestións cas que non están de acordo os partidos que propoñen esta arcelización deste pleno, e voulle a intentar explicar algunhas das cuestións que foron enumerando. Con respecto a Mares da Fin do Mundo, é unha actividade nova que quixemos desenvolver dentro do Concello de Ribeira o ano pasado, celebrouse en épocas de baixa afluencia de público, de visitantes, basicamente, porque entendemos que hai que desestacionalizar, hai que facer unha oferta cultural pois distinta tamén a que se viña facendo. Ribeira non tivo nunca unha actuación en cuestións de cine, é unha cuestión que hai que destacar, e, por tanto, ofrecíasenos a posibilidade de traer un festival de cine e vinculado co ámbito marítimo. Sendo Ribeira porto de pesca dos máis importantes de Europa, pois entendíamos que era correcto. Ben, pois na primeira edición desta celebración tiveron máis de 1.000 espectadores e participantes de todas as actividades. Como se dixo, recibiu unha subvención de 18.000 euros e tamén recibe achegas da Secretaría Xeral da Lingua, é dicir, da Xunta de Galiza, e tamén de outra administración como é a Deputación da Coruña. Nunca houve ningún problema a hora de xustificar todos os gastos que se fixeron, tanto do Concello de Ribeira non recibiu ningún tipo de requerimento por parte dos servizos de intervención
que fiscalizan o bo uso dos fondos públicos e tampouco recibiu requerimentos por parte das outras dúas administracións públicas das que recibe achegas económicas. Con respecto a unha cuestión que se comentaba, que era algúns gastos a maiores da propia mostra. Ben, indicarlles que ese dereito de marca que fai a propia entidade Mares da Fin do Mundo non está dentro da documentación xustificativa no Concello de Ribeira e, ademais, bueno, que a cuestión cultural é unha asociación sen ánimo de lucro, a pesar de que poidan desenvolver unha actividade económica que, como todos podemos entender, a celebración dun festival pode incluir a dotación de cartos. Por favor, señora Pouso, non interrumpa, por favor. Señora Pouso, déixame falar. Déixeme falar, por favor. Estou intentando... Señora Pouso, ten dúas chamadas á orde. Sabe o que implica a terceira. Por favor, non me obrigue a expulsala do pleno. Por favor. Ben, despois, con respecto ao que din do plan económico financeiro e das regras de gasto. Ben, efectivamente, o Pleno da Corporación Municipal celebraba en meses pasados, antes de chegar o verán, un acordo económico, basicamente por incumprimento de regras de gasto, tal e como estipula a normativa en materia económica. Ben, pois ese plan económico financeiro non se incumpre. E basicamente porque ese plan económico financeiro xa recolle a mesma contía das subvencións nominativas e cotas que temos que pagar por pertencer ás diferentes entidades. Por tanto, non estamos incumplindo ningún tipo de plan económico financeiro. Pero que máis? Vostedes argumentan que se incrementan de maneira exponencial os gastos das subvencións nominativas. Eu nego, basicamente porque hai un acordo plenario suscrito por todos os grupos da Corporación Municipal por unanimidade, que é os 40.000 euros de Culturmar, que se celebrou este verán. Ben, ese acordo plenario incluía, evidentemente, que para celebrar a festividade de Culturmar, é dicir, o encontro de embarcacións tradicionais, eso implicaba que o Concello de Ribeira tiña que ter unha achega económica importante. Evidentemente, todos os grupos apostamos por celebrar o encontro de embarcacións tradicionais en Ribeira e, por tanto, houve que apoñer eses 40.000 euros a maiores a través dunha subvención nominativa directa. Os outros 10.000 euros que se incrementan non son de subvencións nominativas. Directamente non son de subvencións nominativas. Estamos falando de 10.000 euros que aprobou a Mancomunidade de Concellos Barbanza-Arousa. Como vostedes saben, Ribeira pertence a esa mancomunidade dos 4 concellos e, por tanto, non é unha cuestión que decidamos nós canto temos que pagar. É unha cuestión que se aproba no pleno da mancomunidade incrementar a cota ou non. E os concellos o único que teñen que facer é satisfacer esa cota se queren seguir participando dese pleno da mancomunidade. Pero que, ademais, o que é máis grave é que sexa o Partido Popular o que pon o grito no ceo de que se incrementa esa cota, cando as últimas cotas se fixeron dende unha presidencia do Partido Popular no seo da Mancomunidade. E, evidentemente, señora San Pedro, aí non está sentada Dominga Brión, pero está sentado o grupo do Bloque Nacionalista Galego, polo que ten que responder o que se fixo no pasado e o que se fará no presente os seguintes concelleiros que entren. Como vostedes son membros do Partido Popular, teñen que responder do que fixeron no pasado e como os seguintes concelleiros que entren do Partido Popular terán que responder das actuacións que fan vostedes. Claro que sí, por eso pertencemos a un partido. Temos unha historia e temos un pasado. Pero, mire, para que vexan os proxectos que din descoñecer da Mancomunidade, indicarlle que o convenio de xeodestinos da Xunta de Galiza destina 60.000 euros á Mancomunidade de Barbanza-Arousa. Hai xa ben anos estaban en 120.000 e despois reduciuse a 87.000. E agora estamos en 60. A min, como lle dixen no anterior pleno, gustaríame saber por que o director xeral de Turismo reduce constantemente a cota dos seus destinos. Porque nesa cota inclúense partidas como audiovisual do territorio, mellora da señalización nas entradas e nas saídas da autovía en cada concello, ao deseño e elaboración de produto material promocionado do destino, promoción de calidade e turismo náutico, é dicir, navega o camiño que atrae a centos de persoas a través do Camiño de Santiago por mar.
Despois, temos unha subvención de xeodestinos da Deputación. É dicir, temos 145.000 euros directos da Deputación da Coruña para causas como a Gala do Deporte, o Circuito das Carreiras 2025, un plan de promoción de destino e tamén o concurso Barbanza máis que tapas. Ben, despois, evidentemente, temos os fondos propios da entidade, por máis de 95.000 euros a xerencia, a Seguridade Social, as ligas de remo, o Festival de Curtas Alberto Romero, a Challenge de ciclismo Volta ao Barbanza, asistencia a Fitur, ou os premios económicos das 4 carreiras dos concellos. Ademais dunha sinalización intelixente que temos que ter realizada ao longo deste ano con 145.000 euros. E despois, falaba vostede dos fondos de TI, temos unha plataforma turística intelixente por máis de 614.000 euros, temos a implantación do sistema SITED por 36.000 euros, ese sistema de calidade turística en destino, a implantación dunha diagnose do propio sector turístico ou, por exemplo, a presentación pública dos resultados desa diagnose. En total, estamos falando de 677.000 euros, dos cales 170.000 veñen directos para a Ribeira. Directos. E por se fose pouco, o que nos está chegando a Mancomunidade, estamos falando de que temos un plan de sustentabilidade turística en destino. Temos nese proxecto o Museo da Salgadura do Castro, 250.000 euros, unha senda de rutas enogastronómicas, dos cales a Ribeira lle pertencen 25.000 euros. Unha dotación de vehículos eléctricos, as bicicletas, das cales a Ribeira lle pertencen outros 50.000. A creación dun produto enogastronómico, dos cales a Ribeira lle pertencen 12.500. E, ademais, a adaptación de espazos para visitas enogastronómicas, a Ribeira pertencenlle 20.500. En definitiva, estamos falando de que o PSTD en Ribeira nos deixa 375.000 euros só nun ano. E son subvencións conseguidas en mandatos pasados, onde estaba o señor Ruiz Rivas como alcalde de Ribeira implicado no seo da Mancomunidade, e creo que non é unha cuestión menor indicar que nun momento no que a globalización fai que nos teñamos que xuntar para establecer sinerxias positivas para realizar proxectos de envergadura, non creo que sexa apropiado facer declaracións de intencións, como as que hoxe se está facendo, de reducir unha cota que o que implicaría sería poñernos en risco de que nos expulsen da Mancomunidade. Eu creo que deberíamos ter esa altura de miras, ser partidos que, máis alá das diferenzas políticas que podamos ter, podamos seguir levando adiante algúns consensos mínimos, porque na Mancomunidade nunca houbo ningún tipo de discrepancia a hora de pertencer no Concello de Ribeira. E máis, a Mancomunidade creouse con alcaldes tamén do Partido Popular. E creo que non é de recibo facer unha reducción desa cota e poñernos en risco de perder todos estes fondos e tamén de que Ribeira quede illada nun momento no que queremos traer turismo de calidade, sustentabilidade turística tamén con proxectos que permitan poñer en valor o noso territorio, creo que non é adecuado, non? E, ademais, por último, indicar que esa cota extraordinaria que se aprobou para a Mancomunidade, xa lle facía mención a concelleira Betanzos, de que a última cota incrementouse no ano 2016 precisamente con o señor Ruiz Rivas sendo presidente, non? Pasou de 40.000 a 55.000 euros. Ben, agora estamos facendo, dende a Mancomunidade de Barbanza Arousa, faise unha proposta de incrementar de 55.000 a 65.000 euros. Pero que, ademais, eu, sendo membro do Pleno da Mancomunidade de Barbanza Arousa, estipulei e dixen que esa cota tiña que vir repercutida cunha mellora dos servizos que se lle prestaba dentro da Mancomunidade aos concellos. E cales foron eses servizos que detectamos nos que os concellos temos máis dificultade a hora de desenvolver o noso traballo? Pois é un que é básico, que é a roza dos camiños e dos sendeiros turísticos. Básicamente porque non somos capaces de mantelos axeitadamente todo o ano. Por iso, esa cota extraordinaria viña vinculada a que se faga un contrato para os 4 concellos para desbrozar o camiño a orixe e tamén un sendeiro por cada
por cada concello, a maiores dese camiño turístico. E no caso de Ribeira era o Río Artes. E creo que non é unha mala proposta que a Mancomunidade nos preste tamén servizos a maiores en temas tan básicos como ese, para que os 4 concellos teñamos a mesma calidade turística en función, sin depender das cuestións dos orzamentos de cada concello. E por último, e xa remato, creo que iso de levantar o teléfono, señora San Pedro, voume remitir a cando vostedes estaban gobernando antes de 2023. Non sei se lembra que vostedes intentaron aprobar os orzamentos. Levábamos, creo, se mal non me equivoco, dende o ano 2021 hasta o ano 2023 en aprobar orzamentos. E o señor Ruiz Rivas e vostedes, cando decaeu no ano 2022 o orzamento, o único que fixeron foi facer outro pleno, volveulles a decaer, e volveron a facer outro pleno incluso un mes antes das eleccións municipais e volveulles a decaer. Eu xa lle digo, agora mesmo, este punto que vostedes nos traen a pleno é prácticamente idéntico ao que vostedes mesmos bloquearon hai unhas escasas semanas. E terán que explicar os motivos. Eu, dende logo, o que lle digo é que por nós tampouco van quedar as subvencións das entidades culturais, sociais e deportivas sen cobrar, é dicir, sen habilitar eses fondos para que poidan chegar ás entidades. Porque nós, evidentemente, cando trouxemos a pleno, queríamos que puderan chegar ás entidades. E, ademais, facíamolo co convencemento de que este ano había unha cousa moi importante nesas subvencións, que era o anticipo de gasto para que antes da celebración desas actividades algunhas entidades pudesen ter iso cobrado. Fixémolo con convencemento de causa. Como vamos a votar hoxe tamén con convencemento de causa que a proposta que hoxe nos presentan non dista prácticamente nada da que facíamos nós. Iso sí, tamén lle quero incidir que nós vamos a seguir pelexando para que as entidades de Ribeira teñan os recursos suficientes en tempo e forma e tamén porque vou seguir pelexando para que o Concello de Ribeira non saia desa mancomunidade de concellos, porque creo que a colaboración entre administracións é fundamental para poder levar unha política turística axeitada que responda aos intereses non só do noso Concello, senón tamén de toda a comarca. E, evidentemente, estou convencido de que esta proposta podría ter sido aprobada sen moita cuestión política no pleno pasado. Vostedes souberon ou entenderon ben a mensaxe que lles trasladaron as propias entidades sociais, souberon perfectamente, porque entendían e coñeceron que non era por unha cuestión nosa polas que non cobraban as subvencións. Pero tamén lles vou dicir outra cuestión. Hoxe, o que se leva a pleno, como xa o comentou antes tamén o Concelleiro de Turismo, é unha declaración de intencións de por onde deben ir os tiros. E, evidentemente, eu son unha persoa que lle gusta cumplir cos acordos plenarios e así se fará. Pero tendo en conta esas aseveracións que acabo de decir, que por nós nunca as entidades de Ribeira van a quedar sen cobrar un só euro. Por tanto, agora, unha vez finalizado e creo que aclaradas esas cuestións que máis suscitaban o interese e o debate deste pleno, vamos a pasar a votación desta proposta. Votos a favor da mesma.